No meu último libro publicado, A luz co tempo dentro, fago unha reflexión sobre como mira o Creador e como o miran. E comeza con reflexo da experiencia vital versus experiencia literaria. E vou ler un fragmento para iniciar esta conversa. Acaso nunca fomos como nos recordamos, pois o tempo de ben cambiante e amarelento, un disfraz que perturba certeza e claridade, porque a nostalgia vai embazando o espello en que con decepción ás veces nos miramos. Deste mapa experiencial nace a sede de crear e recrearse, universo larela que nos mellores casos conserva o propio ritmo de que nos fai posible, esa música escrita ou ton vital que un tamén executa nos actos da súa vida. Na infancia experimentas un tempo non fugaz, tempo sin límites que pretendes luminoso, que ti sentes eterno, bello retrato de hoxe que hoxe vas rectificando e anotando, glosando e recreando con perspectiva de estampa en branco e negro. A propósito da falacia da originalidade, escribe Goethe: se poidese dicir o que lles fun debendo a grandes predecesores e coetáneos, non quedaría moito de min mesmo. Palabras que me parecen especialmente xustas para describir os primeiros anos da existencia e constatar o que aos demais debemos. Decir nai, pai, avós, citar polos seus nomes irmás e irmáns, recordar os veciños que che deron conversas sendo neno, pensar nas mestras e mestres que che abriron determinados libros, os mellores amigos, e que determinaron que voases máis alá do teu mundo, poder facer estudos e gozar de excelsos profesores que te orientasen na sede de saber e te arroupasen no oficio de escritura, conservares os vellos camaradas nos altos da muralla, experimentares moi cedo os primeiros amores, etc. Eu, a raíz desta reflexión a tantos anos de distancia, preguntaríache como influen en ti as primeiras paisaxes vitais, como operaron na túa produción, na túa obra, especialmente na poesía. Indubidablemente a literatura estivo moi presente desde que eu era pequena, porque tiñamos un libro que era un tomo de El gran tesoro de la juventud, que traía cousas moi extrañas, pero que a min me parecían fermosísimas. E nunca esquecerei aqueles pés de foto das ilustracións de Gustave Doré para Ivanhoe ou para Otelo, para Shakespeare. E había unha que era maxistral porque decía: Otelo contempla a desdémona dormida de Otelo. E como eu non lle sabía o significado ás comiñas, onde empezaban e onde acababan, Otelo de Otelo, non entendía nada, pero aquelo indicoume que as palabras tiñan un rexistro que eu non sabería definir daquela, pero que as palabras tiñan unha modalidade que eu non entendía, pero que era moi fermosa. E despois a miña paisaxe montañesa, como non podía ser de outra maneira, unha paisaxe limitada, que non deixa ver moito máis aló, pero que é moi rica no que se ve, os ríos están moi presentes en toda a miña poesía, dixeronme outro día, pero é verdad, toda a miña poesía é un río, un libro chamase Remontar o río, os ríos, as nevadas, a chuvia, toda a natureza que miña nai me levou da man a coñecer, porque tiñamos un pradiño onde se pasou a miña infancia, a mitad da adolescencia, moito tempo, porque ia tornar as augas. Aquelo tiña que acabar marcándome, non había maneira de que non me marcase para unha determinada dirección, animista, panteísta, incluso mística, moi miña, moi voz adentro, que efectivamente está presente nos inicios. De feito, os inicios foron un poemario para falar comigo, porque non había moita xente co que pudiera falar. A xente deitábase moi cedo para levantarse cedo e eu quedaba só na casa e falaba comigo
mediante algo que resultou ser un libro de poemas. Sin aquel comezo, sin aquela paisaxe, sin a miña familia, non tería sido posible ser escritora, inda que eu daquela non vislumbraba. Meu pai queríame xornalista, pero, bueno, era un desexo del, que non pudera ser ele, quería que fose eu. E tamén teño unha experiencia contraria, ou polo menos suplementaria da túa, contraria, antagónica, que eu prácticamente non estive escolarizada, por lo tanto, os mestres para min, hasta os 14-15 anos, non tuveron ningún efecto. Foi unha cousa máis doméstica, máis familiar, máis a propia natureza. Fíxome poeta a natureza e despois fun correndo da man de Juan Ramón, porque non había outra maneira de ser poeta para min daquela. Ben, isto é importante, determina realmente, vese como contexto, determina a posterior escritura en todos os casos, tanto o contexto inmediato como o contexto global da literatura mundial. Para min está clara esa pegada en toda a miña obra, por exemplo, é dicir, na poesía, no ensaio, na novela, que se comunican moi estreitamente en min claramente, sobre todo nos últimos momentos, onde confundo xéneros narrativo, lírico, ensaísta, etc. En min operou realmente o contexto vital próximo, moitísimo. Éramos raros, tampouco non fun moi escolarizado, abandonei a escola aos 10 ou quizás 11 anos. A pouca escola que tiña un rapaz aldeán, era raro, era un desviado intelectualmente no meu contexto, é dicir, a min reclamábame cousas que non reclamaban habitualmente os meus compañeiros, e aí empezo a procesar o diferente, empezo a procesar a linguaxe literaria que é a lingua que falaba habitualmente, pero reclamábame outro tipo de cousas. Curiosamente, ao borde do que estás dicindo, estou me dando conta que, a diferencia de ti, porque nos conocemos moito e moi ben, esta conversa apetecíame moito tela para sacala ao público, porque son conversas que temos tido privadas, pero nunca tan organizada como procuraremos que sexa esta. Pero a diferencia de ti, que tocas todos os xéneros literarios, tamén o xornalismo, non nos podemos esquecer o xornalismo, porque os dous fixemos colaboracións en prensa moito tempo. Eu, sin embargo, recoñezo que tiven aí unha especie de dualidade moi rara, porque eu de pequena de poesía recordo pouco. Recordo os poemas populares daqueles refraneiros, daquela historia que se compraba os repertorios ou repertorios, como lles chamaban eles, algún poema de Curros que yo oía a meu pai, o poema que sei que comparto moi cedo contigo, que son as coplas de Jorge Manrique, que tamén as recitaba meu pai e as aprendían todos os que andábamos alrededor del, pero, sin embargo, o meu mundo que tiña máis cerca estábame inspirando, sin dúbida ninguna, para a narrativa, porque eran as historias populares, os contos populares, as persoas populares, e logo tiven un descubrimento da narrativa, que tardei moito en escribir narrativa, escribina moi tarde, porque me gusta moito facela, non porque me saia de natural a la vou escribir, non. A narrativa teño que pensar para escribila, a poesía xa a persoa, despois non vale toda, claro, pero a narrativa cústame máis. Cando lín a Gösta Berling saga, a saga de Gösta Berling, de Selma Lagerlöf, que foi premio Nobel, describe a vida e todo o vital, personaxes e vida física que había nos grandes bosques de Vermland, en Suecia, e eu ali atopei os meus ancares, desde o punto de vista
dos montes, dos capudres, dos animais, do oso gurlita, que aínda había osos cando eu estaba por ali, e no ferreiro, no carboeiro, toda aquela xente era a miña xente. E eu estaba lendo aquel libro, que o lín con unha devoción moi particular, porque estaba lendo os meus ancares pasados a unha escritora magnífica e dunha literatura impresionante, mas é unha novela moi longa, é unha saga, evidentemente, é unha novela moi longa, e ali encontreime coa narrativa miña, pero a narrativa miña non fluiu, tardou moitísimo en fluir. Pouco importa, sí. Pouco importa a narrativa, a poesía, os xéneros confluen sempre. Eu creo que é importante esta primeira experiencia de autodidacta. É importantísima, é dicir, eu lín nos almanaques, eu lín historias de santos dos almanaques, eu li a letra pequena do libro de texto da pouca escola que tiven, lía as escolmas, as pequenas escolmas poéticas, é dicir, estábame proxectando, é dicir, pasábache o mesmo a ti. Pois ben, desto, de aquí a poucos anos, ven o salto á literatura, e eu preguntaríache cales son, a parte destes que acabamos de reseñar, que son importantes tamén en min, cales son os teus primeiros referentes literarios que son necesarios. Son necesarios para todo o mundo, aunque os novos hoxe lles pareza que non, os referentes nosos próximos, os nosos clásicos, para dicirlo con unha palabra que se entenda, son fundamentais para comprender o mundo, porque comprender o mundo é empezar a comprender o mundo propio, senón se dá ese corte entre a literatura propia e a literatura universal, non sai nada bo. Sí, tes toda a razón do mundo. Hai, evidentemente... Eu mento a Juan Ramón, por exemplo, para que entremos xa con pé na literatura. Sí, Juan Ramón foi, ti fuches testemunha de que cando me puiden sentar na súa tumba en Moguer, no ano 84, sentí unha emoción como moi poucas veces sentín na miña vida, sentada ao borde daquela lousa que tapa a súa tumba, é unha tumba baixa, e ao borde daquela, sentí unha corrente traspasarme, non vou decir fenómenos paranormais, pero a corrente viña de min mesma e era para min mesma, e foi unha débeda que tiven que pagar con el, que por certo me emocionou moitísimo, como estás dicindo ti agora tamén, da intercomunicación, que na cabeceira da cama de Juan Ramón Jiménez impresionoume moitísimo que o poema que había ali era A morte do neno de Curros, era o Ai, e impresionoume moito que Curros cativara desa maneira a Juan Ramón, como tamén a cativou Rosalía, pero moito máis que a cativara a ele, que figura en Platero. Así que non somos nós os únicos que fomos comendo destas cousas que eles nos daban, senón que eles mesmos, desde a súa grandeza, tamén viñan comer ondanos cousas, non? Ese poema de Ai a Juan Ramón impresionaron moitísimo, e iso era un Juan Ramón xa feito e dereito. Pero sí, foi Juan Ramón, porque e aí tamén falas ti con moi bo criterio. Eu tive en contacto con libros ata os... Eu debín deixar a escola aos 7 e 8 anos, mas de 8 xa dubido que non seguí para adiante. Non recordo por qué, nin para qué, pero a min non me mandaron máis a escola e eu encantada da vida, lendo na casa, xogando na casa e traballando cos meus pais. Pero cando collía libros, cando despois volvín a empezar aos 13 anos a coller os libros, evidentemente eu lía todo. Sabía o anaco de don Álvaro Lafuerza del Sino completo, sabía completos moitísimos dos sonetos de Lope de Vega, sabía moitísimas cousas, pero de lelas na letra que as profesores, as miñas eran profesores, me decían isto non é necesario estudialo, e eu lío, era o que máis me gustaba de todo aquilo. Pero sí foi un ensino literario, incluso universitario, porque os dous fixemos os cursos comuns en Santiago, máis ou menos polo mesmo plan. Despois eu xa abandonei a literatura, que pasei a pedagogía, pero sabes que aquela literatura era unha literatura, como era arte, era unha cousa teórica, era
Bueno, Moreno mandaba ler 40 libros, pero así se lían, e desa maneira se lían, mitad deles por apuntes uns dos outros que non se acababan lendo. De todos modos, eu ao contrario, tiven unha experiencia moi positiva, por eso fun precoz na manifestación literaria, contrariamente a ti, que fuches máis tardía, pero a procesión ia por dentro, é dicir, non importa o momento en que decides expresarte literariamente. Eu tiven esa fortuna porque tiven colaboradores, excelsos colaboradores no Instituto de Lugo, despois dese pouso primeiro, xa moi en concreto da infancia, pois atopei 2, 3 excelentes profesores. Poden citarse María Victoria Moreno, Xesús Alonso Montero, Arcadio López Casanova, algo menos, pero deronme clase, proporcionaronme libros propios e universais ata ese momento prohibidos porque era o pleno franquismo e agradecíase moito máis esta axuda neses momentos tan difíciles para nós, vitalmente, e para a lingua na que nos expresábamos, porque realmente estaba prohibida, oficialmente estaba prohibida. Nomeas a Xesús Alonso Montero, eu quero facer a miña homenaxe particular, porque foi importantísimo na miña vida sin ser profesor meu. Logo acabaría tendo trato con ele, amizade, pero naquele momento non, só o coñecía de oídas, porque sí, efectivamente, en Lugo, eu xa tiña clase, xa daba clase, pero que foi cando empecé a escribir, claro. Publiquei no ano 72, fai agora 50 anos, estou de bodas de ouro da poesía. Cando eu acabei o meu Alalás, eu publiquei un pobre libro que foi publicación da autora, pero bueno, estaba escrito en castelán, na lingua na que sabía escribir, na que prácticamente me formara, no que lera, mayoritariamente estaba en castelán, e como non tiña quen ensinarlle aquel libro, a ver se aquelo valía algo, non valía nada, unha compañeira faloume de Xesús Alonso Montero, que eu xa tiña oído, e dixome, lévote onde ela, era alumna del, polo cal me pareceu, xa que el, en principio, consideraba moi ben os alumnos, eso xa quede claro, porque me levou ela, non tiña máis amizade que ser alumna. Eu levei o libro ali onde vivía, e volvín por ali os 8 días, cando el me mandou. Entón colleu o libriño con moito cariño, deu-mo e díxome, vostede sabe o que é a poesía, siga escribindo. Outros non paga a pena que lle lo diga, e dígolles que se dediquen a colleitar patacas, pero usted siga escribindo. Posiblemente sin estas frases de don Xesús Alonso Montero, a quen agradezo desde aquí, eu non seguiría escribindo. Sí, eso está claro. Está claro a influencia que teñen os profesores, os mestres na orientación. E por eso esa orientación, se non a teñen dos mestres vivos hoxe, os novos escritores deben procurala. Deben procurala nos escritores pasados nosos, nos nosos clásicos, para tomar pé, porque non se poden facer cortes xeracionais, e moito menos cortes co país. Hoxe, neste tempo da globalización, tamén opera ela na literatura, e opera á baixa, opera rebaixando todo, cortando, por exemplo, a nosa tradición literaria para escribir rebaixadamente nesa xerga que se chama universal. Bueno, eu xa sei que con todo isto eres moi mirado, eu tamén sou moi mirada, claro. Sin dúbida ningún, aínda que non sea popular decir isto, aínda que non sexa popular decir isto, pois se cabra, eu tamén quero decir que creo que estamos nunha auténtica inflación literaria. Non pode ser que tantísima xente escriba, que tantísima xente publique, porque non é normal, non é natural. Non é natural en tanto que a literatura, como todas as artes, exixen un cultivo e unha preparación e incluso unha personalidade moi particular, porque hai que ser moi creativo, hai que ter... escribir é doado, porque o código de escribir... É que non importa que escriban, pareceme ben que escriban, e que haxa moitísimos escritores en cernes, pareceme ben. O que non me parece ben é que non tomen pé na nosa literatura,
para proxectarse ao mundo. Ese corte é dramático, e realmente di moi pouco cara ao futuro do noso país, é dicir, moi pouco que cara ao futuro da nosa propia literatura, porque é moi mimética, escriben como os novos serialistas ingleses, americanos, pero escriben peor. E non din nada, é dicir, realmente non din nada. Ao mellor din algo a xente que está, os novos, que está preso dos móviles, dos audiovisuais, etcétera, que está embobado aí, e ao mellor estima únicamente eso, pero hai que darlle máis aos novos. É dicir, hai que darlle mellor alimento máis sazonado. Eu vou nesta dirección. Sí, eu tamén acabo pensando que non só a literatura, porque a literatura é de moi fácil construción, tendo en conta que as palabras máis ou menos, porque a mí xa me costa moito atopar un texto escrito ben escrito, no que trae as comas dos vocativos. Hoxe xa é un luxo saber escribir, no sentido de escribir con ortografía e con intención textual, tamén entender. Pero, claro, a palabra chegamos todos. Eu mesma teño que decir que non fun tan decididamente escritora como a ti, porque eu andei polas ramas, a min gustanme moitas artes, deixei a pintura, deixei a música, que é o que quería ser, pero tivena que deixar por falta de ocasión, por falta de posibilidades. Volvín retomar a fotografía, todas estas cousas, retomala non, puñei a fotografía en lugar da pintura que perdín, ou que deixei. Non fun tan disciplinada, que ti és moi disciplinado no teu, porque eu que te coñezo ben, sei que dibuixas moi ben, e sei que tamén tiñas cualidades musicais para seguir por aí, é dicir, ti fuches fiel á idea de escribir, e eu fun fiel, porque é o que lle dedico a maioría do tempo despois da profesión, pero sí que gustanme moito o resto das artes e ando picando en todo, non sei se fago ben, pero bueno. Pero hai, sí, por eso, nese sentido, hai intertextualidades que me interesaría que explicases. Por exemplo, como opera en ti, na túa literatura, en concreto na túa poesía, a música, a pintura, e te leva, por exemplo, a desembocar no instantaneísmo dos haikus, etcétera. Bueno, sí, fun moi pouco disciplinada, pero estou contenta de non ser disciplinada, porque fun seguindo impulsos, e como para nós, que non pretendemos, nin ti nin eu, podo falar tamén casi por ti, corrixirásme ti, non pretendemos ser lidos en todas as linguas, nin chegar a todo o mundo, porque custa moito o traballo desde unha lingua, desde unha literatura, custa moito poder facer cousas tan grandes que poidan interesar a todo o mundo, independentemente do idioma na que as escribes. Eso vino eu palpablemente cando quería falar da neve en Cuba e me encontrei ridícula a min mesma, porque por contraste únicamente, pero eran unhas experiencias tan bonitas as que eu quería trasladar, que se poden entender onde hai neve, onde non hai neve é moito máis complicado. Entón, iso ten que estar moi ben feito, pero está moi ben que a literatura se trasvase, pero as nosas xeracións e os antepasados non pretendían tanto eso, estaban ao servicio da lingua do seu país, facendo un acto de xenerosidade como Otero Pedrallo, como outros, que eran traductores de outras linguas, pero eles estaban facendo unha xenerosidade moi grande para este pobo, xa non digo a de Rosalía, pero aínda así é todo, sin pretender todo iso e querendo dedicarse fondamente, para min escapanme as cousas polas ponlas. Ti fuxe testemunha de como naceron os haikus, os haikus son rianxeiros, todo o resto da literatura é moi ancaresa, aínda que é ancaresa porque ali está nas miñas orixes, pero moitas veces escribo pensando ali que podo trasladar, pero os haikus son de aquí. Ao coller cogomelos, pois vía que aquelo me levaba a unha impresión momentánea, moi momentánea, e viña incluso enfadada para a casa porque non podía traer o olor rexistrado, eu traía a vista, ca fotografía, collía, e traía as pequeniñas
os pequenos versos que me saían daquele entorno inmediato e rápido. E cando me din conta, desemboquei nos haikus, pero ainda sin imaxe. Máis tarde xa, collín a afición da fotografía de novo, collín unha cámara que non se usaba, e puxenme a traballar con ela. E agora, éme moi doado, Xesús, éme moi doado ver unha imaxe que ten que ter algunha suxestión para min, non vale calquera, pero ver unha imaxe, escribir sobre ela e con ela, incluída ela tamén na escrita e sendo parte da escrita, éme tan doado que ás veces xa lle dou unha patada e digo non, hai que facer algo xa que non é tan doado. De todos modos, dominar a forma, conquistar a forma en todas as artes é fundamental. Sin conquistar a forma non podes desprenderte dela. Eu comparo, por exemplo, co proceso de Picasso, o proceso da pintura de Picasso. Ben, en literatura pasa exactamente o mesmo. Eu, que son amante da forma nas miñas primeiras manifestacións líricas, o soneto, por exemplo, sería neste aspecto comparable ao haiku, non no propósito, pero sí no dominio formal. Que ti faz uns sonetos que son sonetos son sonetos lóxicos, a máis de literarios. Eso co soneto, o soneto realmente eu bebino da literatura italiana e castelá, máis que da galega, que é moi recente a súa incorporación á literatura galega. Non se incorpora plenamente ata Ramón Cabanillas, ata primeiros do século XX, etc. Pero se me permites o soneto que o faz ti bórdalos, hai 3 ou 4 sonetistas moi bons, contemporáneos nosos, vivos, pero os teus son, a mí parecenme de bordado, de alto bordado, pero que é unha estrofa que, ademais de seguir esa forma que hai que seguir, desa métrica, non é só métrico, o soneto é unha estrofa filosófica, é unha estrofa de pensamento que hai que construir. É lóxica. É lóxica, claro. E ti falo moi ben. Xa. Pois iso é importante, conquistar o dominio da forma e someter o pensamento poético a certos moldes no determinado momento para logo soltarte. É dicir, dos meus primeiros textos poéticos a hoxe hai moitísima diferencia. Eu hoxe escribo poesía libre e hoxe cando escribo en prosa escribo prosa poética normalmente. É dicir, fago interxénero, que creo que é moi actual. Ademais, eu non sabía, pero leo nas últimas manifestacións dos críticos, é moi actual, pero eu veño facendo case toda a vida. Bueno, como liches antes unha cosa, e estamos falando dese tema de como se pode facer poesía en prosa, evidentemente, de paso que se narra, vou ler aquí do último libro que leva como principio e como final, non lles quixen chamar nin pórtico nin epílogo, pero realmente son un principio e un final que no meu caso vai pasando do individualismo e do intimismo de Alalás a un certo deber que eu tiña, que non daba dado paso da poesía social. Era unha pregunta que quería facerche. Sí, despois podes formular máis. A distancia e evolución de Alalás, que é do 72, as últimas cousas de Rosa Antiga, que é o que estás... Pois aquí falo, por exemplo, fago unha prosa, unha pequena... A prosa é a forma, pero é poesía, sobre os inicios do propio libro e como retomo na paisaxe onde naceu, como retomo a idea de facer esta escolma, que ten por outro lado poemas inéditos, pero tamén é escolma. Na mentras o tempo torneounos, os castiñeiros, rebuñoulle os toros, abrigounos con mofos e con liques, e figuroulles cara sobre as nórnigas que gardan a memoria veciñal duns 400 anos. Ao parecer, o ventre acarochado, acolleron curuxas e morcegos e os medios ancestrais que regresan vencidos. Cando eu marche de vez, eles irán perdendo aínda a modiño esa fasquía árbore e serán obras de arte. Xa poido adiviñar dous caprichosos templos, sen deidades, sen proxectos, sen planos, sen autor nin destino. Serán a arquitectura que construye o universo e que fai e desfai os equilibrios, a esencia humana.
Nalgún momento, eles tamén se irán de onde o Donsal, o vello río que ten idade, pero que non a ten, porque el soubo aprender xa nas orixes a renovar continuamente o instante. O río é o noso exemplo de que non ten idade porque se renova constantemente. Este pequeno inicio nos castiñeiros que cruza o Donsal polo medio, que aínda están ali, pero están a caer, están a desfacerse, pois levoume a facer isto en prosa, porque me está tentando moito este tipo de prosa tamén. Preguntábasme de paso tamén pola incorporación, que foi quedando atrás, pero como esta é unha conversa así bastante informal, pois... por exemplo, a permanencia de Lalás hoxe. Sí, eu iba a decir que teño, sábelo ben, formación musical. A miña poesía é música, sin dúbida ninguna. Se non é música, xa non vale. Non me vale, non me pode sonar de calquera maneira, ten que ter unha combinación sonora. Os haikus, a forma remátolla moi ben porque domino ben a sonoridade dos versos, non é ningún mérito en quen ten formación musical, os versos en principio son música. Eses finais agudos e estrúxulos que cambian o número de sílabas é porque é música, se non fora música non podía pasar iso. Pois é música e ademais susténtase na música. Hai moitos dos meus poemas que se sustentan na música, que teñen a música tamén como motivo ou como instrumento secundario para dar forza. Aparecen os violonchelos para a gravidade, aparecen os violíns para a claridade, etc. Que é unha poesía musical pola forma, sin dúbida ninguna, aínda que sexa en prosa, e tamén por ese contido que eu introduzo gustosísimamente a música tamén na prosa no meu traballo. Eu quería preguntarse a ti, Xesús, porque como és, en principio, as tres cousas, sin dúbida ninguna. És poeta, e levamos todo este tempo falando casi da poesía, identificando moitísima coa literatura, porque eu creo que, aínda que Gamoneda di que pode non ser literatura, porque el chamalle pensamento rítmico que pode superar a literatura, nos vámonos quedar con que a poesía tamén está dentro da literatura, e é además a forma máis excelsa de pronunciación, de pronunciamento, de forma, e de condensación e de traslación da linguaxe. Pero ti as tres cousas, polo menos tres cousas, que é a poesía, esta hora falamos moito dela, é a narrativa, que és un gran novelista, para o meu gusto un dos mellores novelistas, que fai as novelas máis redondas, non o mellor as novelas que se levan, nin as que pode a xente estar esperando por elas para engancharse a elas, como se di agora. Pero, bueno, falas que queres facer, e creo, anímote a que sigas por aí. E tamén és un gran ensaísta, e traballache moito no ensaio. E eu quería preguntarche un pouco en cal dos dous xéneros, vamos partir da poesía e da narrativa, te encontras máis, traballando máis a gusto, porque vinte traballar nos dous, e desde logo, a túa entrega, cando fais narrativa, a narrativa é absolutamente total. Esa é xa absoluta. A poesía tamén, pero a narrativa pasas o tempo que pasas escribindo, pásalo vivindo esa novela. Quería que nos expresases un pouco, a min tamén, porque non como explicaches. Citas a Gamoneda, que é fundamental o criterio de Gamoneda. Vamos a ver, comulgo con el absolutamente, non? A poesía é pensamento. A poesía é unha reflexión sobre a realidade tan fonda ou máis fonda que pode ser o ensaio ou a novelística. É curioso, nesto é modernísimo Gamoneda. Eu estou nunha confluencia dos tres xéneros, porque considero o ensaio tamén, o ensaio reflexivo, como un aspecto moi literario. E a poesía, por suposto, e a novela. Fun poeta e novelista desde moi cedo, e trasvaso o lector a se dar conta, se me lé, trasvaso casi simultaneamente os contidos da novela a poesía e viceversa. É dicir, conviven en min eses xéneros perfectamente. Son trasladables. Algo que a nosa filla María do Cebreiro está traballando e observando en Rosalía de Castro,
Pois sucede en min, pero non é singular, porque sucede en moitísimos autores. Realmente empezamos escribindo un libro e damoslle continuidade durante a vida. Non hai parcelas. Eu gustaríame que no futuro non se me desvencellase ou non se desvencellase en min o poeta do narrador e do ensaísta, porque andan, ás veces descompensadamente, pero andan a par sempre. Sí, pero vives a narrativa con unha paixón que poucas veces teño visto que aviva alguén. Ben, sí, eso ti estás referindo concretamente á novela histórica que eu Sí, a novela histórica, efectivamente. cultivei con insistencia desde Branca de Loboso, desa protagonista condenada pola Inquisición, unha especie de trasunto de María Soliña. Ben, esa novela, contrariamente ao que se fai hoxe, esa novela exixe documentación e os pés moi apegados á realidade, efectivamente, e exixe moitísimo traballo, moitísimo esforzo, moitísima dedicación. E ti és testigo da elaboración, por exemplo, da Banca de Lobosa, que escribila costoume moi poucos días, eu diría que un mes ou pouco máis, o proceso de escritura, pero pensala moitísimo tempo, anos. E isto pasa habitualmente con case todos os libros. É dicir, a escritura para min é o proceso final, é o momento final e é bastante rápido e bastante definitivo. Sí, a túa maneira de traballar e a miña son moi distintas. E cando traballamos xuntos, que faremos referencia posiblemente a nosa etapa de colaboración, porque non debemos soslayala, nin temos por que soslayala. Me parece moi rica, moi interesante, por lo menos para min foi, e sei que para ti tamén. Pero traballamos de maneira moi diferente. Ti prácticamente, cando vas ao ordenador, leva a obra feita. Se non en apunte, María tamén escribe en libretas, porque María ti parecedesvos moitísimo. María ten o tipo de intelixencia túa, tedes unha gran capacidade para o pensamento racional, para o pensamento lóxico. Eu son de outra maneira. A min creo que se me parece máis Abelardo, pero bueno, os fillos non son tampouco unha química pura, pero sí, María e ti traballades de maneira moi parecida. Ti cando, incluso no que che vou decir, é moi fácil ir con Xesús de paseo, claro, nos levamos a vida xuntos e además estamos moi contentos xuntos. E ir con el de paseo, de repente pararse, sacar unha cousa que ten no peto e apuntar riba do capote dun coche ou onde ten sitio ou onde poida, pois apuntar se para a novela un determinado símbolo que el despois vai entender, e se para a poesía versos. É moi doado que el cando escribe, porque neso tampouco nos parecemos, eu escribo máis ou menos casi sempre, pero el escribe intensísimamente e ten que descansar un pouco. Escribe dunha maneira tan intensa que descansa un pouco. E eu prácticamente nin escribo con esa intensidade nin descanso. Pero bueno, cando está en creación, eu recordo por Salamanca, non sei que libro andabas facendo daquela, que andabas por Salamanca, e cada pedazo sacaba un cachiño de papel, pode ser unha servilleta, pode ser un taco, pode ser un envoltoiro, pode ser un... Sí, por exemplo, Mentres erva a medra, que é un libro feito ao fío da realidade, do ano 2007. Mentres erva a medra escribina sobre todo polas rúas de Santiago, o tránsito do instituto á casa, e anotaba, é dicir, parábame nunha esquina, e un día tropecei con Antón Santamarina e díxome: e que faz? E dixo: pois, mira, estou tomando notas para unha novela. É dicir, foi unha novela que fixen tomando notas durante tempo, un ano, 2 anos, e logo escribila é relativamente doado, porque é realmente enfiar
todas esas Ti cando vas para o ordenador leva a novela a novela feita. levo na cabeza, sí, realmente antes de plasmarla. Eu, sin embargo, escribo de outra maneira. Apenas tomo apuntes, agás para remontar o río, que fui escribindo cando íbamos polo Danubio arriba, naquel barco que se chamaba Bolero, e aproveitei a sensación de ir pasando un río cara arriba con ir remontando a miña propia vida. E fun escribindo porque levaba unha libreta comigo, libretas que levo por se acaso se me dá por escribir, que non se me dá, pero aquela vez deuseme trouxe no casi feito. Pero, sin embargo, escribo no ordenador. Si teño que escribir un verso, escribo no ordenador, porque dali xa o aproveito, e faime moita gracia ver como dúas persoas que están xuntas e que ven unha o que fai a outra, poden traballar de forma tan distinta, tan diferente unha da outra, e non obstante escribimos xuntos. Eu quería que fixeras un pouco de referencia a nosa colaboración, que foi demorada, a nosa coautoría. Foi demorada. Ben, houbo unha colaboración literaria entre nós intensa a raíz do noso casamento, que durou unha década, uns 10 anos, en poesía, tamén en didáctica, en narrativa, é dicir, con libros que foron premios que a sociedade non entendeu moi ben e que nunca entende moi ben esa colaboración estreita entre autores. E eu creo que é moi doada de entender. Quen mellor se aproximou a esta colaboración nosa foi Xesús Alonso Montero, no libro titulado Escritores e tal, que nos dedica un monográfico. Pero eu reflexo aquí nesta especie de memorias, reflexo o noso punto de vista, creo que estás de acordo con isto. Coautoría e divorcio literario. Na década dos 80-90, Elena e máis eu colaboramos en numerosos proxectos, tanto didácticos como creativos, destinados a grandes e a pequenos. Símbolos de Galicia, lección sobre Rosalía de Castro, O sangue na paisaxe, O libro de María, Morrer en Vilaquinte ou No alo de nós, son algunhas das amosas. Deuse a circunstancia, ademais, de que case todos eles obtiveron recoñecidos premios literarios nun momento en que a literatura tiña aínda algún eco e devoción na nosa sociedade. Tal colaboración a dúas mans, nada infrecuente polo demais na historia literaria, nunca foi ben entendida por certo público e por certa crítica, cando só se trataba de afinar e armonizar dúas voces no canto de ofrecelas individualizadas. Hai un excesivo tributo á autoría singularizada e nunca sobra recordar o ponderado xuízo de Goethe cando afirma que se puidese computar o que lles fun debendo a grandes predecesores e coetáneos, non quedaría moito de mí mesmo. Xa a certa distancia, hoxe considero que esa colaboración nos fixo ben aos dous, potenciando estrategias e tamén disciplina literaria. Se ben se pensa, non hai máis dificultade en combinar dúas voces nun texto creativo que en integrar nunha novela, por exemplo, a perspectiva de distintos personaxes. Xesús Alonso Montero, nos seus ensaios de escritores, Edicións do Castro, 1981, valora a colaboración creativa en 5 páxinas ponderadas e perspicaces baixo o título Xesús Raba de Paredes, Elena Villar Janeiro como acontecemento literario. Ben, reproduzo aquí, que non o vou facer, unhas citas de Alonso Montero. Esta colaboración interrompiuse para realmente individualizar máis a voz de Elena, que era perdedora socialmente neses momentos, porque
moito público preguntaba Moito público. quen escribe. Quen escribe, non, mesmo algún crítico. Se me permites, quen escribe? se me permites, na recollida dun destes premios que di Xesús, que evidentemente foi unha época maravillosa, eu aprendi moito traballando con el, da súa tenacidade para escribir, dese seu impulso de escribir, que eu non tiña, nin teño, pero bueno, fun moita disciplina con el, moita aprendizaxe con el, indubidablemente, e eu creo que tamén aquelo se viu moi beneficiado pola miña creatividade desbordada, que a é, sei que a miña creatividade é moi desbordada. Pero nunha daquelas entregas de premios, eu isto sempre o digo con pena, porque daquela me embartei a alma, hoxe reiríame, hoxe oigo tantas cousas que me río, claro, pero daquela partiu unha alma, foi que o fomos recoller, e deunolo unha persoa, un home, claro, sempre eran homes, de moito prestixio, non calquera. Entón, deulle a él, entregoulle a él, deulle a man e dixolle moitas felicidades ou moitos parabéns, señor Rábade. Xesús, que sempre tivo a honra ser xusto, non vou dicir galante, pero galante tamén, xusto na situación, dixolle, mire, a obra é dos dous. E o señor contestoulle tan campante: todos sabemos quen pon os ladrillos nesa obra. Sí, ben, esta colaboración perxudicaba claramente a Helena, e decidín casi unilateralmente eu, pois, o divorcio literario para que impuxese socialmente tamén a súa voz, cousa que fixo, e hoxe non ten dúbida ninguna esta colaboración, que é un episodio interesante e productivo na nosa carreira literaria, é dicir, que está claro. Ainda che quedou un libro que si xa fixemos desde fora desa presión, que foi Cabeleira de Pedra. Eso xa foi feito voluntariamente fora desa presión. Sí, en colaboración cun fotógrafo. Cun fotógrafo, que Xaquín Novoa. Si, por exemplo, nalgún momento se nos ocurrira facer outra cousa conxunta, sería para min un placer. Non sei se vai haber ocasión ou non, pero sería para min un placer. Para él seguro que tampouco desdeñaría, porque as circunstancias xa son outras. Eu agora ríome de todo, se as cousas teñen eco, se non teñen eco, pois non teñen eco, cousas que non teñen eco. Vou falar por Xesús, porque el tiña aí dúas novelas que lles pediron traducidas ao castelán, que as traduciu el, que escribe moi ben en castelán, ten un castelán magnífico, literario, e resulta que quebraron as editoriais e as novelas quedaron aí. Cousa que en mí non influe nunca, é dicir, se a miña obra ten algún valor para o futuro, xa se preocuparán de traducila. Non me gusta verme traducido de inmediato, é dicir, porque me contento con ter escrito na miña lingua, a miña lingua de sempre, a lingua do país. É dicir, que é a que nos debemos, fundamentalmente, verdade? Porque moita xente pensa que verse traducido é chegar ao mundo, e non é así. Verse traducido sobre todo ao castelán, e perden o cu por traducirse de inmediato, ás veces simultaneamente, publican unha novela en castelán e en galego. Eso desorienta, en primeiro lugar, ao público lector, que o que vai mercar é a novela en castelán. Está claro? É dicir, vai marxinar a novela en galego. Non hai presa, xa se traducirá, se vale o produto, se vale a obra. Bueno, eu quería facer constancia de que tes dúas novelas traducidas porque as editorias quebraron que xas pediran elas. Sí, é certo, é dicir, que non fun eu pedindo, en absoluto, é dicir... Ni siquiera unha xente teu. A teu. editorial de Barcelona colleu o catálogo de Galaxia e de Xerais, creo que eran as máis representativas, no 2010, pois pasoulle unha carta á editorial, moi laudatoria, por certo, a propósito dunha novela miña, encarecíame que a traducise, que se me publicaba, era xente nova que estaba montando a súa editorial en Cataluña, ben a crise no 2011 e pecharon os pobres a editorial, a novela está traducida e aí segue traducida, non pasa nada.
Mira, como xa levamos tan adiantado o tempo, hai outra faceta na nosa vida que ademais traballamos moito xunto nela, que é tamén a traducción, e sobre todo a traducción de poesía. Os dous traducimos independentemente e aínda sin coñecérmonos bastantes poemas de Lapel de Brau, de Espriu, casualmente algúns traducímonos o mesmo poema bueno, isto publicouse desde a casa desde a fundación ou a casa de Espriu, publicáronse nun número que lle dedicaron. Eu traducín bastante do francés, a Paul Éluard, a Jacques Prévert. Ti traduciche mesmo L'Étrangère de Camus, que está tamén inédito por cuestións da editorial de Gallimard. Cobraba moito polos dereitos. Efectivamente. Pero logo fomos os tradutores conxuntamente, por exemplo, de Rosalía ao castelán. A traducción é de Dieste ao galego. Sí. E ti de Carlos Casares. Viaje, e ti de Carlos Casares ao castelán. A Casares eu traducínlle prácticamente toda a súa obra. Curta, todos os seus relatos. É unha novela, relatos fundamentalmente. Novela non, Os escuros soños de Clío, empecé por aí, xa hai moito tempo, unha traducción que a ele lle encantou, como manifesta na dedicatoria, e últimamente reeditouse en parte a súa obra en castelán, complementeina con varios relatos máis que non traducira, pero prácticamente toda a obra. Digo que a traducción é fundamental como complemento da creación, é fundamental para o creador facer traducción ou traducirse como queira, pero facer traducción de outras linguas, porque isto exixe tratar de dominar as dúas, non só as linguas estándar, senón os contextos. Nesto o contexto do castelán, pois témolo máis próximo. O contexto, por exemplo, do francés hai que fiar moi fino, hai que traducir tendo en conta moitas traducións a diversas linguas de outros tradutores. De acordo así, adivíñase mellor o contexto do que vas traducir para o teu contexto, para adaptalo ao teu contexto. É un exercicio fundamental para a adquisición da lingua literaria, eso estou absolutamente convencido. E logo, claro, que traducimos moito e traducimos tamén obras necesarias para o ensino naquele momento, obra didáctica, por exemplo, etc. Enciclopedias. Sí, eu xa non recordaba, por Dios, un libro de historia, isto a modo de distensión e de gracia, un libro de historia, que además é un magnífico libro de historia de Acal, para o bacharelato, que traía unha documentación impresionantemente para nós moi boa. Por exemplo, ali descubrín que a raíña católica usaba a linguaxe inclusiva, porque cando botou fora os xudeus sabía moi ben que se mandaba marchar os xudeus podían quedar as mulleres. Entón iba facendo inclusión, hijos e hijas, criados e criadas, mujeres e hombres, iba facendo unha linguaxe para que non quedase ninguén. É maravilloso isto para as persoas que pensan que a linguaxe inclusiva foi inventada polas feministas. Por nada, a feminista Isabela Católica xa a incluiu, moi incluída, para que non quedase nin rabo de xudeus aquí. Sí, por certo, esa traducción dese libro de texto, que era para bachillerato, creo, non era para COU, era para bachillerato. Non era para bachillerato, sí. Fundamental, é dicir, é o mellor texto que eu teño visto sobre historia, e non funcionou moi ben aquí. Bueno, eu non sei se funcionou aquí ou non. Non funcionou moi ben en Galicia. Se me permites, o enguedello no que nos metemos, porque claro, alguén fixo o que fai a xente, metéunolo nun traductor.
Entón, claro, nos cando traducimos non usamos un traductor. O traductor crea O disparates. traductor destruíunos o texto, pero o peor non é que nos destruir o texto, que volvíamoslo construirnos, o peor é que destruíu os apelidos. Claro. E entón chegábamos a Serrano. a Serrano xa vai en Montañés. O general Serrano era o general Montañés. General Montañés, nos andábamos buscando General Montañés polo libro adiante, por todos os libros de historia non había tal general. Bueno, en fin, isto foi unha maneira de falar. Mira, se lle dedicamos catro palabras, bueno, da traducción da Rosalía eu quero decir aquí que foi a mellor maneira de coñecer a Rosalía, porque para coñecer un poeta a fondo hai que traducilo. Foi maravilloso traducir a Rosalía, e aínda que o castelán e o galego están moi próximos, hai que considerar que o galego é unha lingua moi contraída e o castelán non, por tanto, en versos de 5 sílabas ou a veces de 3 sílabas é moi difícil facer unha traducción do castelán ao galego tamén. Eu traduzo, que colaboro en moitísimas revistas, neste libro de Rosa Antiga hai recollidos poemas de meus dispersos polo mundo, de colaboracións en revistas internacionais e cousas por aí, escribos pro mundo hispanoamericano, escribos en galego e pois traduzos ao castelán. E, por tanto, se eu son traductora miña da poesía en castelán, e gústame moito traducirme, sin dúbida ninguna. Non me fío a outra persoa, quero facelo eu. Pero fomos profesores, Xesús. Fomos profesores de literatura os dous. Que temos que decir aí? Si, eu teño boa experiencia do meu paso polas aulas, do contacto de xeración tras xeración, que iso avivece ao profesor, e é necesario. É dicir, realmente estou contento do meu paso polas aulas e de poder explicar o que máis quero, que a literatura, o que máis estimo. Está claro. É dicir, ao final acabas un pouco desencantado porque as apetencias dos alumnos son outras, pero de todos modos non podemos pretender que a literatura guste a todo o mundo. É dicir, a literatura gusta sempre. Na historia unha porcentaxe moi pequena, moi reducida. Eu non falo xa de cultivadores, senón de simples lectores. Entón non hai que desesperarse. E sempre recibes o agasallo de atoparte con eses alumnos que agora son adultos, son profesores eles, que che agradecen o paso polas túas aulas. É dicir, non é un caso nin dos, son bastantes casos no meu caso, é importante. Eu teño eu fun 40 anos profesora, el traballou de redactor, tantos anos de profesor como a mí non traballou, pero eu traballei 40 anos, traballei 40 anos en medios, en lugares, con dúas leis educativas ou tres, en escola rural, onde prácticamente os rapaces o que sabían de literatura era a literatura oral galega, e eu ademais aí eu escolarizaba en castelán como calquera de nós, claro, porque eu mesma era unha persoa que non tiña claro que podería escolarizar en galego, nin os pais o consentirían, e eu entenderíos moi ben, claro. Outra cousa era o cultivo do galego fora da aula da clase, e incluso a admisión do galego na aula da clase. Non pasaba nada, se un neno falaba galego non pasaba nada. Pero cando exercín no medio urbano, xa en secundaria, primeiro coa Lei Xeral de Educación, no sexto, sétimo e oitavo, que por casualidades e circunstancias raras foi femenino, aínda que eran en colexios públicos, casi todo femenino, e logo xa coa LOSE. Pero o que me maravilla é que aqueles alumnos comigo lían a Casares, lían a Castelao, lían a Rosalía, lían a Blanco Amor e lían a Cunqueiro. Líano comigo, dedicábamos unha hora a semana a ler. Evidentemente isto non o lían sós, pero o líano e aprendíano e gustáballes, disfrutaban moito cos retrincos, por exemplo, e cos contos de Cunqueiro, moitísimo tamén, o xente daqui e acolá.
Prácticamente non había literatura infantil. Eu fixen literatura infantil para os nosos fillos, non para os nosos alumnos. E literatura infantil para moi abaixo. Claro, é que conviña pasar da literatura infantil xa á literatura adulta. Pero eu quería Eso decir... da literatura xuvenil é o peor invento que... Bueno, que é un invento que destrue realmente a literatura que eu vou paga... de moderar aquí. No, que paga a pena. É dicir, a literatura xuvenil... É un paso. É realmente... Pero se fose un paso... Claro, pero eu quero un paso. moito alumnado quédase con esa e non proba os nosos clásicos. E iso é un delito. O profesor debera orientar moi ben o alumno. Eu sei o traballo que me costou a min, que era xefe de seminario, manter 3 ou 4 libros dos nosos grandes escritores de sempre no programa, verdade? Porque querían introducir o negocio comercial, voulle chamar así, das editoriais, que é un gran negocio, en connivencia con un certo profesorado, e invade a literatura xuvenil, o centro quería invadilo, eu polo menos mantiven ata os anos 2009, que foi cando me xubilei, mantiven eses 3 ou 4 grandes textos clásicos nas clases de literatura, pero por favor, é dicir, é que un profesor non pode guiar os alumnos aí e facelos disfrutar, porque disfrutan, realmente, e aprenden. E é a última referencia ao mellor que teñen da nosa literatura, porque van a abandonar as aulas moi pronto, non todo o mundo vai á universidade. Está claro? E se van á universidade, pois moito mellor que os teñan visitado. Pero, de todos modos, é importante que os visiten sobre todo ao concluir a súa escolaridade. Despois de XB, por exemplo, despois do ensino primario, moita xente abandona incluso os estudos, pois non sabrá quen é Castelao, quen é Otero, quen é Risco, quen é Ferrín, quen é Casares. Claro. Ben, eu modero o que di Xesús, porque eu son pedagoga e a pedagoxía non puden exercela nunca como fora da miña aula de profesora, que a pedagoxía é moito máis que... Para min servimos de moito como profesora, pero é moito máis que eso. Porque é unha teoría da educación que digan o que digan está aí. Eu que sí me gustaría, como remate desta nosa entrevista de dous escritores que ademais foron profesores, el xa no bacharelato e eu tamén na secundaria, sería que hai dous tipos de lectura para o alumnado. E xa ao acabar a primaria está claro que hai dous tipos de lectura, que é unha lectura de prazer, que me parece que está moi ben, está genial. Eu estou de acordo con eso. Pero, si me permites, pero esa lectura de pracer... Non permito que se desprace a outra literatura. Permíteme. Esa literatura de pracer non necesita do profesorado. Esa literatura de pracer hai que promovela para que o alumno lea. E logo o profesorado ten que ter un tipo de literatura selecta, moi selecta, e a veces pouca, pero moi selecta, para que os alumnos non acaben a secundaria sin chegar ao que entendemos que é literatura, porque sería como frustralos sin que coñecesen a Catedral de Santiago, ou sin que coñecesen a Muralla Romana, ou sin que coñecesen obras de arte, noutro tipo de arte, as que non chegasen porque ninguén os sacou dos valos. Senón que non lle chamen literatura, que lle chamen lectura, non me parece mal, pero non, en nome da literatura... non se pode dar gato por lebre, é dicir, non se pode dar gato por lebre, e sobre todo non se lle pode furtar o alumno aos clásicos, é dicir, un alumno xa adulto, verdade? Un alumno de 12, 13, 14 anos, non se lle pode furtar aos nosos escritores, está claro? Están fora das aulas prácticamente. Bueno, eu chamo a atención deste feito, non? Eu diría, posiblemente xa para acabar, que o profesorado non está facendo nada que a sociedade non pida, porque a sociedade tamén está lendo por aí, que é o peor. O peor é que non se sabe onde está a sociedade e onde está a escola. A sociedade crea a escola, mantén a escola xusto para que conserve a sociedade,
E a escola alimenta a sociedade, exactamente como a sociedade quere que a alimente. Pero polo menos Hai un círculo aí vicioso. que non dimitas a escola das súas funcións, que non, por favor, das súas poucas funcións operativas que teña, que non dimita, que non se deixe invadir tanto pola mercadotecnia, verdade? É dicir, isto é, eu creo que estamos basicamente de acordo, Hoxe teríamos aínda que discutir outro tema que vai máis alá de literatura, se libro ou tableta, ou ordenador, que isto é máis serio aínda, que a escola está prescindindo dos libros. Se a escola prescinde dos libros, de calquera clase de libros, estamos perdidos xa. Eu aí operaría ao revés exactamente, Claro. eu sacaría a tecnoloxía das aulas, porque teñena de sobra na casa, na sociedade, etc. Instauraría o libro casi obrigatoriamente, xusto para compensar. Xa. Ben, eu creo que podemos deixalo así. E sobre todo porque Cara ao a tecnoloxía non fai pensar, está facendo... Non, eles aprenden xa de... Claro, e ensinan eles aos profesores. Eu sacaría das aulas a Bueno, non sei se sacala, pero... Non totalmente, pero sí. Eu son un pouquiño máis moderada, pero... Por suposto, o móvil... Non, os móviles sí que o sacaría das aulas, sin dúbida ninguna. Eso sí que o sacaría das aulas, porque eso é desastroso. Eu traballei sin móviles nos alumnos. Entendíano perfectamente. Ai, calquera volve a eses tempos. Entendíano porque se o explicas se entenden.